Traballadores do sector de ambulancias aproveitaron a sesión de investidura da nova corporación da Deputación de Pontevedra para facerse oír. Hoxe manifestáronse ás portas do Pazo Provincial. A protesta coincidiu coa primeira xornada de folga que se iniciou en toda Galicia, un paro que terá continuidade mañá venres e os días 19, 20 e 21 de xullo. Denuncian a parálise do convenio e reclaman un incremento do IPC, que superou o 12% nos últimos anos. Estamos pedindo cousas tan básicas como que sea abonable ir nós ao médico, que non lo descontan, ir nós ao médico, se non che dan a baixa, xo descontan. Debe ser dos poucos convenios do Estado que non o teñen. Bueno, pois, cousas dese tipo, non? Pedimos que o traballar de noite, que é un traballo bastante fastidiado, además levando pacientes, etc., que teña unha compensación e non económica, non pedimos a nivel económico. Tamén demandan máis recursos para desenvolver o seu labor. Reclaman un incremento de ambulancias para poder atender as urxencias. Pedimos mellor dotación de ambulancias. Está o servicio colapsado. Curiosamente, hoxe, pois hai moi poucas ambulancias na carretera, porque criban. Entón só mandan as cousas graves. Outros días as ambulancias en moitos casos son como taxis. É unha situación que está colapsada o servicio, colapsado. Hai ambulancias que fan 19 servicios en 24 horas, que me explica alguén e non meten reforzo. Pola súa banda, o presidente da Xunta asegurou que se trata dun conflito laboral entre empresas privadas e os seus traballadores. O conflito laboral, en principio, está plantexado entre o persoal e as empresas que xestionan as ambulancias. Atenden un servicio fundamental e, polo tanto, o asunto estará vixiante, primeiro, de que se cumplan eses servicios e que o gallá se solucione o que, insisto, é un conflito entre traballadores e empresas privadas que prestan un servicio público fundamental. Por iso, agora mesmo, estou falando dese tema. Xa co acto comezado, chegaron á Deputación de Pontevedra representantes dos traballadores do sector do metal da provincia pontevedresa. Hoxe celebraron a súa quinta xornada de folga para demandar a patronal que sente a negociar un novo convenio con melloras salariais e laborais.